A Xunta contará con axudas de 3,8 millóns de euros para facilitar a adquisición de vivenda. As subvencións contan con 3 liñas pensadas para diferentes áreas e idades de posibles compradores. Esta mañá, a Conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, e o Secretario Xeral de Vivenda e Urbanismo, Heriberto García, presentaron as novas axudas que convoca a Xunta para facilitar a adquisición de vivenda. Contarán cun investimento de 3,8 millóns de euros e as bases poden consultarse xa no Diario Oficial de Galicia. Liña de axudas que abrengue 3 modalidades. A primeira delas destinada exclusivamente para a mocidade, para os menores de 36 anos, en concellos de menos de 10.000 habitantes, que supón máis do 80% dos concellos da nosa xeografía autonómica galega, axudas que alcanzan os 10.800 euros pola adquisición de vivenda. A segunda modalidade de axudas é a adquisición de vivendas en centros históricos, axudas que tamén alcanzan os 10.800 euros, se incrementan a 12.800 para menores de 36 anos e se incrementan incluso a 15.000 euros cando estemos dentro dun área rexurbe. É unha terceira liña para a adquisición de vivenda protexida. No caso de vivendas situadas nas 7 grandes cidades, as axudas serán de ata 20.000 euros para os menores de 36 anos e de ata 16.000 para o resto dos compradores. Como saben, na Xunta de Galicia non estamos só para construir vivenda pública, que por suposto tamén, non estamos só para rehabilitar inmobles, que por suposto tamén, non estamos só para desenvolvemento de solo que permite a construción de máis vivenda, que por suposto tamén, senón que tamén temos que artellar todas as medidas e todas as ferramentas que estén nas nosas mans para facilitar o acceso a esa vivenda digna e de calidade a todos os galegos e as galegas. A titular do Departamento de Vivenda apuntou que se trata dunha liña de axuda moi demandada. De feito, o ano pasado, o ano 2024, agotamos o crédito, incrementamos ese crédito unha vez agotado en máis de 750.000 euros, que permitiu solamente no ano 2024 achegas de ata 430 vivendas que foron adquiridas en 130 concellos, a meirande parte por xente, por mozos menores de 36 anos. 341 axudas foron para menores de 36 anos en concellos de menos de 10.000 habitantes. Martínez Allegue remarcou que o obxectivo destas axudas é ofrecerlle, sobre todo aos mozos, a oportunidade de mercar un fogar. Trátase dunha iniciativa con moi boa acollida, xa que subliñou que o ano pasado se esgotou o crédito, polo que a Xunta incrementou uno cunha partida adicional de máis de 750.000 euros.